Hola, benvidos a Atlántico TV. Hoxe desplazámonos a Eva Meroza para estar con un Lodeiro e a súa última exposición, Vértebras Vertebran. Contame un pouco esa diferencia. Sí, é un xogo de tigres no título que, bueno, pois Vértebras fai referencia a unha serie que eu traballo desde hai pois 15 anos aproximadamente, en no que é o sinónimo da osamenta, non? Un pouco en referencia aos relicarios barrocos que se guardaban aí todos a materia dos santos, en contraposición ao que actualmente que nos non queremos unha materia para guardar, sino para lucir, estar sempre presente lucindo, e non só nosa materia corpórea, sino tamén o que é a materia de poseer todo, de poseer todo tipo de cousas, incluso cousas intangibles e materiais como poden ser as fotos. A xente nove ten os móviles petados de fotos, ou sea, é unha acaparación sin acumulación de todo. E Vertebras? E Vertebras é un pouco un guiño ás mulleres, porque creo que as mulleres ao final somos a que sostemos non só o mundo laboral, que si estamos aí traballando con noso poder físico e mental en cantidad de traballos, sino tamén ese mundo familiar, social, de cuidados, de estar pendente dos ancestros e do futuro, non? De cuidar a familia, as amistades, de unha vida social, de feito as exposicións aos eventos que vai son as mulleres, non? O sea, os homes pouquísimo, poderán ir ao fútbol, pero non aos eventos. Nas túas pezas, bueno, pues hai de todo, non? Hai de los relicarios ata o corpo da muller representado, a dor da muller, non? Sí, ben, esta é máis ben o paso do tempo. Esta ten menos carácter feminino, unha peza que engloba a toda a humanidade, non? O sea, nacemos xa con as marcas, estamos predispostos en determinada sociedade onde naza o tempo, na época, todo, entón vai, bueno, pois a vida ten momentos moi bons, pero tamén momentos moi duros, entón aparece aquí un nó grande de vértebras negras, que son momentos na vida como que estás anquilosado, que non podes avanzar, non? Por vía xeral, pois, a xente vai resolucionando as cousas para o final. Esta peza en realidad ten un ramo de flores, de 4 flores, pero aquí non procedía, non? Porque unha peza instalativa é se pon cos brazos así, entón sí que pecha o círculo ás flores, que un pouco o nacemento hai flores, na morte hai flores, non? Entón son similitudes. Nestas bánicas, que tamén hai outra arriba, aquí, bueno, hai unha reminiscencia tamén a nosos ancestros, por eso é negra, porque en África, bueno, pues se supón que eran todos negros, non? Os nosos primeiros pais, a nosa era mitocondrial, por decirlo de alguna forma. Entón, a mí sí que me interesa porque toda esa acumulación que temos hoxe en día de todas as cosas, toda esa acumulación que queremos ter as mulleres con respecto ao corpo, non? De estar seguindo unos canos que sí que nos exige a sociedade, non? Porque senón, pois, bueno, entón, sí que me interesa porque todo iso é efímero, o sea, non vai a perseguir nada as xeracións, en 2 xeracións non nos acordamos ni como se chamaban os tataravós, o sea, vai quedar todo aquí. Tamén fai moita referencia ao mundo artístico. Os artistas hai moito validoso por aí, sobre todo os homes, que se creen magníficos, maravillosos, e que pisan por riba das artistas mulleres. E non se dan conta que non son Picassos, que son artistillas de provincias, igual que podemos ser nós. Entón, por aí vai tamén un pouco aquí. Sí, estou con... As túas cores seguen sendo blanco, vermello, sobre todo, non? Sí, blanco, vermello, negro tamén, sí que é verdade que, a ver, son moi primitivas ese aspecto, o sea, claro, o blanco é a pureza, o vermello é a dor, pero tamén a vida, e o negro é a morte, o sea, o negro é o loito e o desaparecer. Sí que traballo, teño outras cores, o que pasa que sí que bueno, que
sae de dentro. Son pezas escultóricas, tamén son instalacións. Sí. Que te dá este formato? A posibilidade de versatilidade, porque estamos nunha sociedade que realmente a mí me interesa moito a peza versátil. O sea, esa peza tamén, esta que cae así, que é un espiñazo, non? Interésame moitísimo porque a posibilidade de colocarla de formas diferentes fai que haxa lecturas diferentes e o público interaccione de formas diferentes, co cal enriquece moitísimo o público a autora, non? Ese diálogo. É un trasunto tamén da propia sociedade, non estamos en unhas verdades reais, por decirlo de alguna forma, non? Estamos cunha variabilidade que hoxe din que é blanco, mañá negro, tanto a nivel político como social, cunha revisión da historia, o que me parece que ten que ser así, claro. A historia hai que revisarla, porque aí están miles de mulleres en recoñecemento e sen recoñecer o seu labor. Entón hai cousas que sí que esa versatilidade das pezas é como un símil ao que é a propia vida. Bueno, estamos nun lugar moi simbólico, na Praza do Abanico, na antiga Casa da Collona, en Eva Meroza, non? Ata cando vas a estar aquí? Isto era unha cousa que quería falar da Casa da Collona, porque sí que é verdade que a mí me interesaba moitísimo expoñer aquí polo significado. Eu son abolicionista, polo tanto, estar aquí cando se creou un prostíbulo, unha asociación cultural con Oroza como símbolo, me interesaba moito, pero é que ademais, sendo un espazo cultural, creo que ten que vir a muller aquí como autora, que as mulleres temos que estar aquí como autoras, non só os homens. Entón, creo que vai a estar hasta o 7 de agosto, se atendes todo o suyo para poder mirarlo. Muy bien, pues tomamos nota. Muchísimas gracias. Gracias a vos.